Convocado en Ribeira o proceso selectivo para a contratación dunha brigada de prevención e defensa contra incendios forestais. O Concello de Ribeira vende informar da convocatoria dun proceso selectivo para a contratación dunha brigada de prevención e defensa contra incendios forestais durante o verán. A partir de hoxe martes ábrese un prazo de 10 días hábiles para a presentación de solicitudes para formar parte da brigada, que estará formada por un xefe, tres peóns e un peón conductor. As persoas interesadas deben presentar instancia a través do Registro Seral do Concello de Ribeira. A duración dos contratos é de tres meses, a xornada completa. Prestaránse en horario que se distribuirá segundo as necesidades e a organización do servizo, en quendas de mañá ou tarde todos os días da semana con descansos que regulamentariamente correspondan.